Dende hai tempo, o Concello de Pontecesures traballa para facer un aproveitamento sostible dos mananciais de Grobas. Un proxecto que xa comeza a dar os seus froitos grazas ao novo sistema de canalizacións que permite subministrar a auga directamente dende os mananciais. Contamos con 26 mananciais donde tradicionalmente pois usábamos para o abastecemento do pobo, pero que non nos tiñamos ni xeolocalizados e algún deles pois era preciso facerlle un mantemento e unha nova tubaxe. Entonces o que fixemos agora pois empezamos con algún deles xa para tratar de recuperalos, identificalos e tratar de aproveitalos con toda a súa capacidade. As novas canalizacións permitirán aforrar a vila 90.000 euros anuais, xa que a auga baixa directamente dende os mananciais ata Etar, evitando os altos custos do bombeo dende Ulla. Ademais, a veciñanza gozará dunha auga de maior calidade. Non é un tema menor o tema de abastecemento en Pontecesures porque primeiro, a calidade da agua do monte é moi boa, o non depender dos bombeos do río Ulla, pois aparte de ter un coste económico importante no tema dos bombeos, pois a calidade da agua tamén é moito mellor e, bueno, era unha teima que tiñamos e que estamos acadando xa. A Xunta de Galicia investiu 50.000 euros para crear un sistema de canalizacións de máis dun quilómetro. Sí, a ver, fixonse 2 tramos, hai en total, pois veñen sendo sobre 1,5 km, máis ou menos, que veñen desde un dos manantiais hasta a primeira estación de bombeo e o investimento aproximado ronda os 50.000 euros. E será un dos moitos máis que vamos a facer a través de convenios coa Xunta ou tamén usando o Fondo de Compensación Ambiental. Con este novo sistema de suministro, Pontecesures tamén se protexe contra posibles secas como as que tiveron lugar este verán. Hai fundamentalmente 3 sistemas de abastecemento, 2 deles dependen dos bombeos do Ulla e un deles é a través dos mananciais. Sería unha situación, eu creo que insólita ou casi imposible que calquera dos 3 fontes de suministro fallase ou que supoñera, pois eso, que houbera que facer algún tipo de restriccións. Xunta e Concello xa traballan para poder canalizar outros mananciais. O primeiro paso é continuar cos estudos para coñecer o caudal de cada un dos 26 mananciais. Os técnicos xa teñen identificados outros 3 cun caudal suficiente para poder suministrar auga a Etar. A previsión é que ao longo deste ano se canalice algún deles.